alegría, pero ollo que nos quedamos un poquinho preocupados con ese establecemento especializado en churrasco que pode pechar as súas portas porque non atopan remuda para facerse cargo do negocio. E, por desgraza, este é un problema bastante recurrente, non, Bernardo? Que en Galicia perdemos alrededor de 2-3 pequenos negocios cada día. Son entre 80 e 90 o mes. Segundo distintos informes, nos últimos 6 anos, dende 2020, pecharon máis de 6.000 pequenos negocios, comercios, especialmente tendas tradicionais de barrio. E o problema continúa, porque en moitos sectores, como moda, alimentación ou negocios familiares, os peches seguen superando pois as novas aperturas. Detrás desta situación que hai, pois varios factores, porque hai un que pesa especialmente, o relevo xeracional. Moitos propietarios chegan á xubilación e cada vez hai menos xente disposta a continuar con esa actividade. Este fenómeno reflíctese tamén na hostalería. Efectivamente, dicía Rocío, na Barbanza, en Rianxo concretamente, baixa a Verxa un dos templos da carne a grella tras case 40 anos, Óscar. Ui, perdón, Bernardo, que me colles aquí tomando un café na Parrillada Barbanza, un local dos clásicos que temos en Galicia, 38 anos, e mirade, compañeiros, que se mantén igual, conserva a súa identidade, todo de madeira, da boa, porque María José, esto leva aquí 38 anos, e ti cantos levas aquí con ela? Levo 38 anos e medio. 38 anos e medio aquí, que levas desde o primeiro. Cero. Desde o minuto cero, Dende o minuto cero. E agora tes que traspasalo, claro, non exactamente por falta de relevo, agora mesmo o que che pasa é que tes unha lesión nas mans. Teño unha lesión nas mans. E por iso tes que traspasalo, porque realmente o negocio vai como un tiro. Estaba funcionando moi ben, gracias a Dios estaba funcionando moi ben. Seguides tende xente de bote en bote isto, porque claro, sodes unha parrillada clásica na zona. Clásica, fomos unha das primeiras na zona, das primeiras da zona da Barbanza. E agora mesmo, claro, todo o mundo vos coñece polos vosos pratos típicos, porque realmente contolle aquí a xente. Que é o típico aquí na Parrillada Barbanza? Bueno, basicamente as parrilladas de carne, o churrasco, temos feito moitas toneladas de churrasco. Por esa parrilla que está aí, ten pasado moita carne, Toneladas de churrasco, porque en 38 anos, mi madriña. Toneladas de churrasco. A xente puxose as botas, por aquí pasou todo o mundo, compañeiros, e agora mesmo, claro, sí que é certo que ti, desde que tes esa pequena lesión, buscas un pouco de relevo entre a xente nova para que che colle o traballo, pero non hai xente que queira traballar. Non hai xente que queira traballar para nada, en ningún sector, por o que vexo están buscando en todos os sectores, pero basicamente nesto, algo moi atado, hai que estar continuamente, de feito, pois un pouco... Un pouco de compromiso e un pouco de responsabilidade. Un motivo tamén de aguantar é a constancia. Porque ti, o que dicías, estiveche aquí 38 anos nos que non fallaches un día ata que agora xa tes que traspasalo daquela, compañeiros. Isto traspásase. A Parrillada Barbanza, que funciona como a un tiro, como un foguete. Está aquí María José, que vos pode dicir tamén. Efectivamente, aquí, desde que foi da autovía, pois si notouse e tal, pero bueno, a xente desvíase, temos aquí a 3 kilómetros o acceso para a autovía. Daquela é unha bicoca que tedes aquí, o negocio de María José, a Parrillada Barbanza. Eu vou tomar aquí o café con ela, voume poñer aquí na barra, porque non sei se vou ser o último cliente de María José, pero o que vou ser, eu quero ser un dos especiais. Así que, compañeiros, aquí me quedo. Bueno, pois disfruta dese cafeliño, querido Óscar. A verdade é que dá unha mágoa, non? Cando un establecemento así ves obrigado a pechar, Gloria. Dá moita pena. Eu sigo me preguntando, bueno, neste caso máis, porque aquí tocamos as cousas de comer e hai que ver. E ademais o churrasco en Galicia... A mí está entrando unha fame, Gloria. E ademais, en Galicia o churrasco prendeu. Chegou e xa é como a carne ao caldeiro, prácticamente. Pero é unha pena que non encontremos unha solución para o relevo xeracional. Creo que o problema empezou por a xeración anterior, que nos confiamos, non preparamos a xente, todos quixemos que os nosos fillos fosen á universidade, fosen ingenieros atómicos e todas esas cousas. E claro, cando faz unha ingeniería atómica, creo que non existe, pero bueno, é igual, ao mellor tiña que existir. Dixe, eu a NASA, claro. Non me vou a poñer a
o churrasco. Entonces un pregúntase si con esas persoas que levan traballando tanto tempo, porque pasa en moito pequeno comercio, xente que leva anos e anos e anos traballando, si en algún momento, o mellor, nesa xente que é máis nova, podía ser a maneira de que eses establecementos seguisen adiante. Necesitan un apoio. Claro, pero é que chama atención por sentido práctico, como di Gloria, a maioría non queren ser enxeñeiros da NASA, pero logo non atopan traballo. Pero quero pensar que nun establecemento de churrasco en Galicia, Manel, malo será que collas ese negocio e non che vai a ben, non? Hombre, a mí me toca unha familia que debe de levar en churrasco a Lamperves, que nos ven, saludo, o Pedrexal, que debe xa fuera de miña tía abuela, que veo de Venezuela. E me parece que é a cuarta ou quinta generación xa que está aí. E funciona. Que pasa? Moitos rapaces novos, era o que dicía Gloria. Nosotros os preparamos para que estudiaran, para que se prepararan, tuveran, por exemplo, un oficio mellor que nós, unha profesión ou unha vida máis fácil. E ao final, a mellor nos engañamos. E eles tamén te viron traballar moito e din, eu non quero a vida de meu pai, ou non quero a vida de meu abuelo, claro. Pero hai veces que, claro, non todos podemos ser ingenieros, e o traballo hai que facelo, porque pasa como no meu. O meu sei que vou acabar aquí e sei que meu fillo non vai seguir con negocio. O teño moi claro, moito vai cambiar o conto, son pérdidas que... A veces demonízase moito, María, o pequeno negocio, que a falta que fai que haxa pequenos establecementos como este, non? É unha que lle dan a vida aos pueblos. Ti cando cerran os comercios pequenos, as vilas van a pique, morren. É moi importante que se apoie. Mira, eu estaba vendo antes que a Xunta dá bonos para que a xente opte a traspasos, que facilite, axúdalle a xente. Pasa moito tamén cas explotacións, que moitísimas gandeiros que chegan á jubilación están intentando aguantar a jubilación porque os fillos non queren seguir. Cando antes se peleaban porque o fillo máis vello era da conveniencia e peía peleas, ti lo máis vello, ti quedas con isto. O pequeno comercio é o que nos aguanta moitísimo, o 70% da economía é no pequeno comercio, o sea, somos moi importantes, pero hoxe en día tamén fai moito daño os centros comerciales, estas áreas tan grandes. Pero aquí estamos falando dun sitio de churrasco, Sí, a ver, dun lugar como os bares. Non só tiendas, pero o sitio de churrasco, o que vai tamén... acompañado do resto. Vai acompañado Se ti tes donde comer, tes donde comprar. Sí. Pero digo eu, por exemplo, se este sitio que ela falaba con tanta pena, esta muller que está deixando a seu comercio, a súa parrillada, ela viu pasar por aí moita xente, ela tenlle tanto cariño e ten que deixalo porque xa por salud non pode, e ti dis, quedo tan agradecida por tanto que me dou, eu se hoxe teño que cerrar a miña peluquería, farío con tanto dolor, polo ben que me foi, polo que me axuda, por iso teñen que buscar xente, enseñala a que o fagan como a eles, porque se o fan ben, a xente non te abandona, xa está a porta aberta. Lembrades cando estivemos aquí en directo contando o casting que fixeran no Bar Stop, conseguímolo. Que conseguímolo, porque o dono dicía, eu subílome, pero o meu bar non yo deixo a calquera. Claro, porque a túa vida, Héctor. Sí, eu penso que detrás desto hai un cambio social e xeneracional moitas veces. Non, a súa hostelería é moi agradecida, ten moitas cousas boas, pero é moi esclava. É dicir, hai que botar moitísimas horas detrás da barra do bar, hai que botar moitísimas horas na cociña, e os que teñen bar, os que teñen restaurantes saben o de sobra, non? Que hai que botar dende a mañá ata a noite. E aguantar a moito impertinente. E botar moitas horas. Entón, claro, que pasa? Que moitas veces os fillos ven que os pais, sí, li tiveron unha boa vida, pero dedicando moitísimas horas a ese traballo, dedicando toda a súa vida, e como moito cerrando 15 días no verán e xa está, como moito. Entón, igual non están dispostos tampouco a esforzarse tantísimo, a sacrificarse tanto, a perder parte do seu ocio, e prefiren buscar outro traballo que si lles permita compatibilizar un pouco todo. Iso lévanos a que dentro de 15 anos, aproximadamente, o 60% do pequeno comercio desapareza. Vamos a ver que si vamos a comer todos das tendas de recordos. Pois esperemos que non, querida Gloria. Claro, é que, vamos a ver, moi bonito, os deixamos. botafumeiros e os rosarios, pero non se comen.